Galiciana Patrimonio Digital de Galicia, digamos que é un portal onde se poden atopar o patrimonio bibliográfico galego digitalizado ata o momento. Que esta plataforma o que permite é buscar non só conxuntamente sobre a Biblioteca Digital de Galicia e sobre o Arquivo Digital de Galicia, senón sobre outras bibliotecas ou repositorios digitais de Galicia que tamén teñen patrimonio digitalizado. O proceso de digitalización, tanto en bibliotecas como en arquivos, empeza seleccionando aquel material porque ten un valor patrimonial determinado. Pasan por unha fase de digitalización sistemática con unhas características especiais que teñen que cumprir esas digitalizacións con uns formatos, unha calidade de imaxe e asociada a esas imaxes sempre van unhos ficheiros de metadatos, digamos de datos bibliográficos ou documentais que despois permiten identificar esas digitalizacións nas plataformas correspondentes, ou na biblioteca digital ou no arquivo digital. No caso do arquivo podemos acceder á información de fondos documentais de 39 arquivos galegos desde o ano 867 e documentos digitalizados hasta prácticamente o ano 2000. Nos arquivos consérvanse documentos que son únicos, entonces o aspecto da preservación neste caso é importantísimo. Nesta plataforma, en Biblioteca Digital, podense atopar documentos digitalizados non só da Biblioteca de Galicia, senón de outras institucións bibliotecarias galegas que custodian patrimonio bibliográfico importante para a nosa comunidade autónoma. Non hai que facer ningún tipo de rexistro, se accede directamente á páxina de inicio, hai unha páxina de busca e non hai ningún requisito. Eso facilita, digamos, un uso inmediato de todo este patrimonio digitalizado para os cidadáns.